A evolución dos contos interactivos. Fai séculos, as civilizacións que se comunicaban mediante a oralidade de xestos, coñecidas como ágrafas, utilizaban o conto como o seu principal instrumento para transmitir ensinanzas. En todas as culturas, as historias narradas polos relatores orais son a orixe da historia que vemos hoxe en día. Non foi ata a Grecia clásica que comezou a verse unha división clara entre a ficción e a realidade. Ao final da Idade Media, recopiláronse contos populares con propósitos non relixiosos. Neste momento, o conto trasladouse ao ámbito infantil e como produto feminino, sendo así desvalorizado. Coa chegada do cine, a televisión, a imprenta e os formatos audiovisuais, os contos perderon a súa orixinalidade. Isto marcou unha revolución na historia do conto. Xa máis preto da actualidade, as novas tecnoloxías impulsaron a creación de contos interactivos, que son en representacións en medios audiovisuais con ferramentas multimedia e coa posibilidade de interacción co ointe. A través desta gran revolución podemos observar a adaptación do conto a este mundo en constante cambio. Aínda así, o conto mantén a súa capacidade de transmitir valores, emocións e coñecementos. A utilización das novas tecnoloxías revolucionou a maneira en que se traballan os contos na aula. Entre eles están as pizarras dixitais, os ordenadores, as tablets ou as plataformas interactivas. Grazas a estas ferramentas, os contos volvense máis chamativos e atractivos para os máis pequenos, xa que combinan imaxes, sons e efectos co propio texto, incluso con actividades que poden realizar por eles mesmos.